en Vilamartín. É unha costumbre desde fai moito tempo. As costumbres cambiaron bastante. Ceba os porcos e a partir do mes de novembro xa se matan os porcos. Cóllese a sangue para as filloas, pélase o porco, sácase as tripas e prepárase e deixase enfriar o porco ata o día seguinte. Desfaise o porco e empeza a faena. Salar, preparar a torta e fanse os chouritos. Todo este proceso se fai ca axuda da familia e veciños. Déixase curar debaixo do cañizo e faise o fumo. Do meu querido irmán, Alfonso López Fernández. Facemos un pequeno recordo do seu bo estar neste mundo. Naceu en Vilamartín en 1938 e aquí tiña 2 anos. Os seus pais, Alfonso e Pepita, criouse nun ambiente de familia do seu povo. Aos 7 anos fixo a primeira comunión. Tempo da escola con Don Santos Esteves e con Don José Maceda, bons maestros e bo alumno. E aquí máis mozo nos seus estudios e chegando a técnico de electricidade e ponse a traballar. A Mili, Zaragoza, hoxe na Expo da Auga da Galicia dos 1000 ríos, que ali cumpriu o seu deber á patria, é dicir, fixo a Mili. Os días pasan e o amor madura, a boda chega. El e Asun, a súa muller, seus pais e sa sogra. Foi un día alegre e singular para os novios. Home e muller deixan un recordo cos familiares. Felicidade na cara. Un carricoche de neno. Ten a primeira filla, Ana Isabel. Asun, a súa muller, que a segunda filla, Susana. Hai diferentes anos. El facía de fotógrafo. A súa cara dá e reflexa a felicidade daquele intre. Día nefasto para a familia. Morreu o meu irmán, o día 8 de julio de 1977. Seguímolo añorando, por a súa bondade e a grande amor que tiña a súa familia. Os seus compañeiros de traballo e o seu amigo Mosquera deixou escrito que Alfonso levaba a Vilamartín dentro do seu corazón. A vida sigue, Ana e Susana compartindo delicias. As fillas en edade escolar. O tempo pasa e siguen crecendo. Casamento de Ana con Adolfo, fito cariñosamente para a familia. A primeira neta do meu irmão ca súa tía Susana. Como pasa o tempo, Marta xa fai a primeira comunión. Os que con el compartimos afanes e o que queremos non o esqueceremos mentras vivamos. A súa irmá. José nace en Baxeles, pobo do concello de Vilamartín de Valdeorras, o día 16 de abril do ano 1910. É fillo de Darío e Virginia. Carmen nace en Vilamartín de Valdeorras, o día 7 de marzo de 1917.
é filla de Delfín e de Dolores. Conócese no pueblo de Vilamartín, porque José facía traballos de electricista e Carmen tiña unha pequena tienda. Empezaron unha relación que acabou en boda. Casaron o día 8 de agosto de 1953. José tiña 43 anos e Carmen 36. Según me contaba a miña nai, Carmen, había moita curiosidade no pobo, por eso o cura, don Manuel, decidiu casalos na súa casa de noite e logo foron de lúa de mel a Coruña. Naqueles tempos, esas edades eran de persoas maiores e os veciños falaban que os nenos que eles puderan ter mantíanse con chocolate. Equivocáronse, pois tiveran 4 fillos. José e Carmen, máis os seus fillos Lola, Pedro, Carmen e Virginia. Esta foto era para poñer no libro de familia, pois como chegaron a ser familia numerosa, exixían poñela. O meu pai sempre axudou moito a miña nai, pois tiveron fillos moi seguidos. A miña nai contábanos que iba en bicicleta ao pobo máis cercano a buscarnos a leite e moitas cousas máis, incluso cambiábanos os pañales. E nos daba o biberón. O día da miña primeira comunión, como os pais e os meus irmáns, a miña nai era moi presumida, gustaballe moito levar collares. Naquel tempo a tradición do pueblo é que os pais acompañaran os fillos na súa primeira comunión e sentábanse todos no mesmo banco e comungaban xuntos. A miña nai sempre o fixo con todos os meus irmáns, pero o meu pai, a pesar de que todos os pais o facían, ele acompañábanos no banco, pero non comulgaba, pois ele tiña outras creencias moi diferentes, aunque respetaba as de todo o mundo. Era unha moi boa persoa, por eso o cura tamén o respetaba. O vestido que levo iba pasando de primas a primas, pero non pensedes que era por tradición, máis ben era por necesidade. Pero con todos os inconvenientes que podíamos ter, éramos unha familia moi feliz. Un día de festa, polo San Xurxo, a miña mãe gustaballe vestirnos as 3 irmás iguales, pero a tela dos vestidos mandaba ya unha irmá dela que estaba en Madrid e non tiña fillas. E logo, os vestidos facíanolo unha irmá do meu pai, pois a miña mãe non tiña cartos nin tempo para poder facelos. O meu irmão sempre poñía unha corbata. Isto que conto son unhas vivencias que teño respecto aos meus pais e un homenaxe a eles, que foron uns pais do mellor do mundo, que sempre se preocuparon de que os seus fillos non lles faltara de nada dentro das súas posibilidades. Por eso, e por moito máis, os fillos sempre os levaremos no noso corazón, unha filla.
a nosa abueliña Carmen. Esta dedicatoria lle facemos en especial eu, a súa neta, que son a maior, e os seus bisnetos. Ela, Carmen, era natural naceu en San Salvador del Valle, provincia de Bilbao. Logo, aos 3 aniños, regresou ao seu pueblo natal, como ela se consideraba, natal de Villamartín, que era un pobo que quería moito, moito, e o levaba no seu corazón. De pequeniña era moi acida, lle gustaba moito coser. E o seu pai, cando tiña 11 aniños, lle comprou unha máquina que me acordo moito, que a temos todos como un grande recordo. Era unha máquina que marca Singer. E logo collía a súa máquina e iba camiñando de casa en casa por Villamartín. Lle gustaba moito facer vestidiños, daquelas se facían calzoncillos, camisas, e logo a nós, en especial, o meu irmán e a min nos facía ela toda a roupiña, que, por certo, a veces nos preguntaban onde a miña nai a mercaba. Bueno, pois voulle seguir contando a historia dela, que aos 16 anos colleu novio, que, por certo, non aceptaban moi ben no membro da familia dele, porque ela era de familia moi humilde, e eles daquela sonaban como un pouco máis ricos. Entón, el tiña unha media novia en Villamartín, e claro, facía que iba a vela para que a súa nai estuvera contenta, pero ela quen quería era a miña abueliña Carmen. Resulta que quedou embarazada aos 20 anos e tuvo o que era o meu pai, que se chamaba Eladio. Entón, el, no momento que o meu padre naceu, colleu dos testigos e marchou a xunto xuez para reconocelo como seu fillo. Ao cabo do ano, como el tan enamorado estaba dela, a súa nai ablandou e a quixo moito. Casaron, tiño o meu padre 3 anos, e ela daquela todo era para ver que iba del o ramo de azar, que como todas as súas amigas e compañeiras o levaban, a ela dicía o seu marido, que el se chamaba Manuel: Manuel, o meu ramo de azar, que todos os levan, eu como vou con nino de solteira, casada. Pois, non sei, me dá moita pena, e contesta lle, pero Carmen, Carmiña da miña vida, que mellor ramo de azar co que levamos adiante. Casaron, fuise a vivir á casa da súa sogra, que se chamaba Encarnación, que, por cierto, a quixo moito, moito, como se fora a súa filla. Non había unha nai sin parila que quixera tanto unha filla como a quixo ela. E ela tamén respondeu sempre ca súa sogra. Bueno, pois, despois se veu a vivir con ela. Ao cabo de 2 anos de casarse, o meu abuelo tuvo que marchar á guerra de África. Estuvo 2 anos. A miña abuela quedaba embarazada dunha filla que tuvo e se chamou Manuela. Cando veu o meu abuelo e conoceu a súa filla, que, por certo, por desgracia, pouco conviviu con ela. Pois, ao cabo dos 7 meses, ao cabo de 2 anos de estar na guerra, tuvo que vir por motivos de enfermedade, se puxo maliño, ou sea, que foi, colleu ali unhas fiebres que se chamaban, según me contan, o paludismo. Entón tuvo que ir un irmão dele desde aquí, desde Galicia, a buscalo a África, eu acompañado dun capitán médico, que daquela ocasionaba moitos gastos e moitos cartos, e tuvo que pagar todos o que era a miña bisabuela. Entón, chegou o 26 de xuño, que, por certo, se facía aquí unha festa en Villamartín, que se chama, e se sigue facendo, o Sagrado Corazón. A miña abuela foi a buscar ela e seus 2 filliños, o meu padre xa grandiño, e a miña tía moi pequeniña en brazos. Entón,
E si que viu a súa filla, foi a alegría máis grande. E lle dixo estas palabras: Manueliña, Manueliña, non vou a poder disfrutarte moito tempo. Ao cabo dos 7 meses, morreu. Figurádevos como quedaría a miña abueliña. Por iso ela foi tan boa con todos, especial cos seus fillos, co meu pai, ca miña nai, con nós que nos criou, a miña irmá e min. Despois eu toda a vida vivín con eles. De casada me quería vivir con eles, cos meus pais e ca miña abueliña e ca miña irmá. Entón tan boa era, tan boa que nunca nos chamou polos nombres reais, como somos Marina e Lavi, Mariniña, Laliño. E despois eu casei e tuve 4 fillos. Eso foi a alegría máis grande que pudo ver ela, como me dicía moitas veces. Nos criou, como me criou a min. A miña nai me pariu, pero ela me criou. Está os recordos de todos, do meu irmán, dos seus fillos, da súa muller, dos meus fillos, que a quixeron moito, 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 e por eso lles fago este homenaxe. Porque é que non sei como explicarme que as cousas que teria que eu contar dela, en especial toda a familia, a lembraba moito, moito, sempre os seus sobrinhas, os seus irmãos, a todos, porque era moi boa para todos. Ela nunca tiña mal humor, sempre estaba contenta, contándonos as súas cousas, os seus contos, os meus filliños. Nos levaba á escola, nos atendía a todos. Bueno, pois como vos vou dicindo, vou seguir contando. A miños fillos, os meus fillos se chaman María Teresa. Nunca lle chamou María Teresa, mai tiña. A segunda, Ángeles, e lle chama Geliniñas. O terceiro, Ruperto Jorge, Rupertiño. E o cuarto, Antón, que lle chamaba Toniño, porque hoxe é un día estou moi contenta e moi triste por non poder disfrutar todavía dela, pero bueno, despois de todo disfrutámola moitos anos. Morreu, naceu no 1900 e morreu no 1996.